Suso Bahamonde, Voz de Trebón, é unha obra biográfica que conta diversas anécdotas da vida do artista, pero a súa vez é un libro reivindicativo no que o seu autor, Miguel Bo, quiso dar valor a todo o traballo que o músico realizou en vida para fomentar a poesía galega. Basicamente, o libro o que recolle é todo o mérito que, dende o meu punto de vista, ten Suso Bahamonde como cantor ao popularizar a 76 poetas galegos que, gracias á súa música, son máis coñecidos do que xa eran e non eran demasiado coñecidos en moitos casos porque a poesía é un xénero menor. Esa é a tese da biografía de Suso Bahamonde. Este libro chega 19 anos despois dende o falecemento de Suso Bahamonde, porque, a pesar de que o escritor tiña un compromiso con el, para Miguel Bo foi moi complicado digerir todas as emocións que lle roldaron durante estes anos. Pois tardei porque emocionalmente era moi forte comprobar neses arquivos que había cousas que nos escribíamos un ou outro, era moi forte. E despois tamén, obviamente, cando escribes unha biografía sempre tes medo de non agradar a todas as partes, eso é imposible. Por lo tanto, ao final tirei pola rúa de medio e dixen, aquí teño que escribir o que me pediu el. Que me pediu el? Que contara a vida dun home independente, dun home que teña unhas ideas políticas, comunistas e nacionalistas, pero que foi abandonado polos seus. Suso Bahamonde foi un gran músico, pero sobre todo foi un artista ao que a poesía galega lle debe moito. Para as novas xeracións o que hai que dicirlles é que este é un home que foi quen de popularizar, de facer que os nosos poetas fosen coñecidos. Todo o mundo, dende os nenos, dende as edades máis novas, son capaces de coñecer poemas de Manuel María, os de Os soños na gaiola, grazas a que Suso Bahamonde lle puxo música. Senón, dificilmente serían coñecidos. Agora Miguel Bo só desesa que a Suso Bahamonde se lle recoñeza o seu traballo e que teña o seu día das letras galegas.